Merlo branco que non voa, quere mans para tocarte, quere boca para beixarte. Merlo branco que non voa. E ti voava. Sí, eu nacín na casa do zapateiro, que era o pai de miña mãe, era zapateiro. E tiña tienda, amañaba zapatos e facía, e tiña roupa. E depois viña a vender cheque á Puebla, as feiras, que a tienda viña aquí. E dáballe para facer a casa, que fixo vera, dáballe aquí no Xao da Torre para facer a casa. E quixo mellor facela a mera que facela no Xao da Torre. Pero a Puebla daquela se ve que non era nada. Era pouca cousa. Pouca cousa. As feiras creo que eran Barcia, antes. Antiguamente eran as feiras en En Barcia. Barcia. E entón, depois que aquí tiña feira, e aí na plaza había unha casa bella, e tiña todo ao redor como se fora un mostrador, todo de lousa. E aí puñan as roupas para vender. Na feira. Na feira. E despois que criou 7 fillos, ben criados, en Limera. E marcharon despois os fillos todos para Cuba. Sí, pero antes non se quixera casar con ela. Sí, antes foi ela que o deixou. Antes foi ela a que o deixou. Ela marchou despois pasara co irmán. Marchou co seu irmão e deixou a teu pai aí. E deixou. Tuvo 2 anos. Sí. E cando veu, tiña 2 anos. Entonces, cando chegou, que veu e pasou por diante da casa de Patricio, foi coller polo brazo e foron xa ao xulgado a casarse. E así viviron, pois, que era eu xa pocín, cando se casou pola iglesia. Pois despois o cura de Vilarello, que foran á escuela xuntos, meu pai e eu, que era Don Manuel, Sí. que era de Vilarello, dixo, os Ramón, tens que casar, eu casarte pola feria. Dixo, bueno, pois casarme, pero ten que ser pola mañá, que non quero festas. E casarase meu pai e a Gerardo de Idos de Pirico, dos dedos que estaba tamén igual, estaba casado polo xulgado, pero non estaba pola iglesia. Aquí había moita xente que estaba casada solo polo xulgado. Acordaste cando apareceu tua nai de novo? Miña mãe. Sí, non te acordas? Acórdome que marcháramos para o Fabeiro, pero pasaron anos, sí, xa levaba eu 3 anos, ou 4. Claro, eras... Levaría 3. Marcharon para o Fabeiro, que meu pai, despois como o Fabeiro era zona de minero, Sí. estaban as minas de carbón, e en Fabeiro había moito traballo. E entón estaba moi ben encarrilado no Fabeiro. Foi cando estallou a guerra, foi a 8 de julio do ano 36. E veuse para aquí, e foi cando viñamos para a Sertería a poñer aquí. E xa puxestes aquí, e esta mesma xastrería foi a partir da guerra. Sí, despois da guerra. Cando te viñeche do Fabeiro por aquí, 6 anos. 6 anos tiñas. Ah. E fuche xa aquí á escuela. E foi aquí xa a escuela de Don Francisco. Ah, de Don Francisco. Claro, e Doña María estaban pegadas onde está ahora A escola. a escola. Sí. Estaba na primeira planta, había un tamén que no medio estaba a Doña María, a farmacia, e Don Francisco. Que tal maestro era? Moi bueno. Sí? Era catalán. Era catalán? Sí, era catalán. Estuveche hasta os 14 anos, ao mellor. Na escuela? Sí. Sí, por aí hasta os 14. Por aí. Pero despois fui máis escuela. No, meu pai, o que quería, dice que non me salga mundo. Porque sabe, vai polo mundo, sabe que máis que nada. E fui tamén a outro que daba a escola na casa de Telacerca. E era tamén, chamábamos Don Lusqueada, porque dicía, pego chunga Lusqueada. E chamábamos os rapadillos Don Lusqueada, que era aí de Cervantes. E pois unha do Cuxín tamén,
Ah, sí. o relojeiro. Sí. Despois foi outro que estaba a escuela tamén aquí, que era sobrín de Fabín, o que tocaba gaita, que era un viejo xa, o tío. Ele era a escuela e daba tamén. En matemáticas era moi bueno. O sea, que daquelas os rapaces de aquí salíades... A raíz con Galara, salimos de Don Francisco Case como un bachiller. Sí? Sí, todos. Todos. Pero que daba tempo para todo. Pre travesuras tamén, non? Pero tamén non. Sí. Ibades ao río, no Bravo? Oh, Igual que agora? máis ainda. Mais aínda? E íbamos aí ao Pozo de Suspenas. E tirábamos de cabeza no pozo como se fóramos tropa. Sí. Iba máis de cabeza. E baixar o fondo do pozo que non se vía que a profundidade. O que está aí onde está avanzado. Sí, sí, sí. A sacar a pedra. O que non sacaba a pedra ríase tú. Había que sacala. Había que sacala. Claro, non ríase de ti. Que era no meu tempo era Leno. O Leno de Vidal, que morreu en Barcelona. É con Patricio, o de Patricio. Sí. Sabemos rodaba, pero despois é como agora, depende das amistades que te buscas. O pai non foi de Gurgueira. Ah, non? De Gurgueira, meu pai foi do Viñal. Ah, foi do Viñal. Dos Contos, Sí, sí, xa sei, aí ao lado do río, sí, río abaixo. Sí, río abaixo. Sí. E foi a escuela dun maestro moi bon que había aí que lle chamaban Huergo. Huergo? Sí, que había aí no Viñal, que todos os que foron a escuela dende esa zona notábaselles, dos paisanos, sí, a escuela de Huergo. E meu pai marchou moi preparado de aí, do Viñal, para Cuba, con 15 anos. Con 15 anos foi. 15 anos. E ele chegou, non se porcouse unha vez nunha cousa, eu tamén noutra. Tamén dicía da música, dixo, de música non vou aprender porque nunca ningún músico fixo fortuna. Decía eso? Entonces dixo, o padre de meu pai era xastre tamén, aquí na aldea. Tamén era xastre, entonces, cuántos antepasados tes xastre? Xa meu pai era xastre, pero era daqueles que tomaban a medida, non tiñan cinta con barazo. Ah, tomaban a medida con un barazo. Naquela época. Marcaban cos nudos nun barazo. Sí, tomabanse, por exemplo, a medida da cintura e facían un nudo. Creo. Era a medida. Que interesante. Se é o largo, pois collían o barazo e facían outro nudo. Pois iban marcando, claro. Claro, entonces era o que había naquela. E as telas tamén... Telas as que compraban aquí. Comprábanas na Puebla. Ou vendían os fornelos, os maragatos, non? Tamén lles traerían telas. Telas que traían unha mierda. Xa. Non valía nada. Non valían nada. Era algodón todo. Era algodón. O que máis teño é chaquetas que me quedaron. Estas eran as chaquetas de Chevió, para fazer as chaquetas de Chevió. Esta collala, ahora é unha mierda. Esto collala, faille así, e solta la mira. E volve todo a seu sitio. É preciosa esta tela. E estas é igual, están abaixo, son tamén. Preciosa. E traxe había algunos, de botec. Os traxes, como é lana, tens que ter cuidado, porque a polilla. Aquí que tes algo para as polillas? A polilla ou alcanfor. É o que lle botaba. E esta tamén é igual, esta chaqueta, ves, esta é da miña. Esta é da chaleco. Sí. Pero... É o de chaleco. E é igual, esta colla non se arruga ni pouco ni mucho. Sí, nada. Mira, e en Cuba usaban as mesmas telas que aquí? No. Ou había outro tipo de telas? Había mellores, eran inglesas. Eran inglesas. Ali iba os viajantes ingleses aos almacenes que vendían ao por maior. Tú en que ano te fuche pre Cuba? Eu sempre a Cuba no ano 50. No 50.
O clima ali é moi bon. Non é ali a que che quenta o sol, non quenta como quenta aquí no Bravo, hai brisa. Como é unha isla, Sí. a isla pois fai fresco sempre. Así que o clima gustaba, Sí, é moi bueno. sin problema. O país é precioso. Que era o que máis che gustaba da Habana? Bueno, non estaba, porque che vou dicir. Tantas cousas que non se poden dicir. Moitas cousas, claro. Moitas cousas había As nenas son guapas, non? moi guapas. Por si acaso no regreso, yo me llevo tu bandera, lamentando que mis ojos liberada no te vieran. E íbamos aos bailes, eu fui da sección de orden tamén no Centro Gallego. Sí, Ya éramos 13, porque ali se celebraban as festas. Era unha moi fuerte que era a que pasou fai poucos días en Galicia. o día 25 de xullo. Que é a festa Sí, de Galicia. sí. E no Centro Gallego había un baile moi bo. Entonces, como éramos de sección de orden, pois se víamos unha parexa que non se portara ben, pois dicíamos, oye, Sí. vai probar como, vai eso, pero seguido. Yo te deixaba para pasar ni, pero estábamos mirados, éramos interesados no Centro Gallego. Así que ibas moito polo centro galego. Claro. E había moita xente de Pois nave ali, non? íbamos xogar ao billar, porque había varias mesas de billar, tamén, e aprender a xogar. Eu ainda xogaba ben aquí, que depois xogábamos aquí, no café de Saturnino. Sí, Había mesa de billar. sí. Eu facía hasta 7 carambolas de eso. E meu pai tamén sabía algo. Porque ali no Centro Gallego había que billar eran profesores de billar. Vaya, que había entre eles. E os de Navia xuntábades vos moito? No, ali si juntábase tamén, pero ali a que máis había no Centro Gallego era Santa Marta de Ortigueira. Sí? Era a sociedade máis Grande. grande. A de Navia era pequena. Que chamaban a casa Oscar, que era unha sestería moi importante. E había 4 cortadores. 4. E eu conocía a meu pai de cando estuve ali, no ano 28. E dice, me acordome de teu pai. E entón estaba o modelista que era Domingo, que era, non era cubano, era griego, de Grecia. E era modelista, era o que facía os modelos dos escaparates. E entón, estando eu traballando na casa Oscar, dixo-me, Enrique, vas á academia, porque tú xa sabes cortar. Sabes, eres curioso e tes gusto, pero tens que ir á academia. Foi cando fui á academia, e veu o título que é este. E pois xa cortaba eu por este. Entonces dixo, e dixen, pero vou establecer, ya non teño un cliente, a que lle vou fazer a roupa, e a que vou... Dixo, mira, colles un portafolio, deso que usan os abogados, e metes o muestrario, porque ali os almacenes que venden os géneros, danche o muestrario, como libriños da terra. Sí. Vas con eles aos hoteles, eses que eran dos americanos que paraban nesos hoteles,
e daste cos taxistas, e darlle unha comisión. Despois da sestería, darlle a comisión, e entonces, despois xa que os traen eles. Como teña moito traballo, daba a facer. Ai, dabas a facer a outra xente? Claro. Tú solo cortabas? Cortaba. O sea, que te dedicabas a cortar e despois outra xente cosía e acababa os trajes. Cortaba e afinaba, porque despois que cortas hai que afinar. Claro, hai que probarlle a persona e ir... E afinar. E entón, despois que está deso, collese todo. É como envolver onde se iban as mangas e todo preparado. Que vai ao taller. Entón, a ver, todos os taller traía a chaqueta feita, falta de hojales e plancha. E non fai falta ser xaste para ser, hai que ser a comerciante. Tal como a sartería, eu puxe a sartería ali e éramos 3. E un era de aquí de Prevello, e agora morreu en Barcelona. E entonces ese estaba ali o tío e tiñan un depósito de hielo e vendeu, e entonces ele precolocarse non era fácil, además pagaban pouco. E dixen, pois, queres, montamos a sestería, somos dous que estamos aquí, e tú que eres un capitalista que vas poñer os cuartos, que vin dicho do deso, para poñela en un sitio. E dixo-me, pero os xastes que non fai falta. O que fai falta é buscar o local e ter con que pagar para poñer a sestería. E montámola na calle Industria. En que ano? E isto deu ser o 56 ou 57. E despois xa pronto volviste. Entón montamos a sestería na calle Industria. Entón puñamos sestería Monfer. Era Monfer, non letrero que era ali, ainda está hoy, según dixeron. E entonces, despois, pois eu separeime da sociedade, porque de Chantada por 2 semanas íbamos moi ben. Xa tiñamos 2 tiendas aparte da Habana. Entonces, o de Chantada creouse con outros outros, con o de Prevello, e despois a pouco máis, o de Prevello tamén se viu negro para zafarse del. Ese era un baile. Íbanos moi ben, pero como viu que o negocio iba ben, pois dixo, non, liquidamos a Enrique e quedámonos tú e eu. E despois eu fui para na mesma calle, un pouquinho máis arriba, había un localín que estaba libre, puxen ali a sestería, e a clientela que tiña eu, como tiña un libro das medidas. Íbache a ti outra vez. Entonces, mandeiños unhas circulares, que a fecha onde estaba eu. Xa había un caso sobre plan de mí, porque o cortador era eu. Os outros non era. O de Prevello era nevero, non sabía nada. E o de Chantada, coser malamente. Entonces, a marchar eu a clientela, a que tiñamos, meu plan de mí. Pero despois veu Fidel Castro, e foi cando se puxo. Se acabó la diversión, quedó el comandante y mandó a parar. Se acabó la diversión, quedó el comandante y mandó a parar. E cando vos viñestes, perdestes todo? Todo quedou ali. Todo? Todo. Eu tiña unha máquina boa industrial de coser, non cosía pouco, con ela outra Singer, e todo quedou ali. O sea que... E para poder salir non me era fácil, porque eu era un negocio, non podía cerralo. Non podías cerralo. Entonces tiña un señor que era xastre, xa maior, que chamábase Fausto, que dixenlle, ten que quedar aquí por 2 meses, porque quero ir a ver a meus pais que están xa moi maiores, e dentro de 2 meses xa viño, mentira. Eu sabía que non volvía, eu que quería era salir de ali. E a meu pai pasou igual. Sí. Meu pai era no ano 30, no 28, pero eu nací co 30. No ano 28, pois había un goberno ali que tampouco non se lavaba ben cos americanos, e o non lavarse ben bloqueábanos. E puñérase mal e veu por aquí tamén, puñéndose aquelo malo, como me pasou a mí.
Revolución ganou 59, e Vigo 62. O sea que aguantache ainda 2 anos. O sea que viviche todos eses primeiros momentos e... A Revolución ganou o día de Ano Novo pola noite, sí, o día de Ano Novo, sí, pola noite, xa entraron xa os milicianos no Palacio Presidencial, no ano 59. Pero nese momento non estabades preocupados, ou si? Non, a cousa foi se poñendo mal. Ao principio estabades tranquilos. Todo o mundo era de Fidel. Sí? Claro, ali ricos e pobres eran todos de Fidel. Pero despois xa foi cando se puxo mal, Cada un buscou vida por onde pudo. O sea que ao principio Fidel tiña moitos apoios. Moitos. Aquí pensaban seguir, tragando y tragando tierra, sin sospechar que en la sierra se alumbraba el porvenir, y seguir de modo cruel la costumbre del delito, hacer de Cuba un garito, y en eso llegó Fidel. Cortaba a Mitchell, que é un corte inglés, que é o que cortaban de Madrid, eses que tiñan as arterias esas famosas de Madrid, que eran do Roxo de Virío. E ves, era o mesmo corte que o de meu pai, que era a Mitchell, que é o que había daquela en Cuba, o sistema Mitchell. E entonces o señor que fundeu era profesor da academia, desa academia. Pero, eso foi en Estados Unidos. Estaba a academia en Estados Unidos. Entón, sempre a Cuba, e en Cuba puso a academia a nombre del, e ibas a aprender o corte ali, que é este. E este é o corte que aprendí eu, mira. Tuvo que lle poñer Gentleman. Porque claro, a mí se non le podía poñer porque era patente da outra. Claro, era unha patente, entonces el cambiou o nombre, pero o corte era un... Donde él estaba de profesor. E entonces todo o que aprendí eu, todo foi isto. Que ainda lle puxe naquela estaba establecido aquí, mira, este libro, se pierde de Enrique Monasterio Díaz, monasterio, e puxe aquí donde estaba a santería. San Nicolás, 165. E cando vim para aquí, xa non a tiña aí, tiña en medio sitio, era unha calle que non era moi comercial. E este é todo o corte que está aprendido. Carlos M. Ayala era o hombre do dueño, do cortador. Entonces, aprender todo como hai que coller as prendas, estudios anatómicos, tamén aprendías. Se un era doblado, outro que era según a configuración da persona. Pois todo isto hai que aprenderlo. Claro, hai que telo en conta para despois poder cortar e que se sente ben a roupa. Para ser un bon cortador. Claro. Tens que saber toda a configuración das personas e ser, observador. Claro. Esta está toda dividida en cuartos e en sextos, e achos para unha escuadra. Todo. Esta é xa máis moderna que cando meu pai. Por todo isto, pois un sexto, un sexto dun 48, pois son 8 por 6, 48, son 8. Non sabes, xa te pon, entón hai que pois o 8. Se é un sexto, pois xa te pon a escuadra, un sexto, ves. En 20 minutos cortas un traxe. En 20 minutos cortas un traxe? Trato de aquí. Pero o traxe completo? Sí, bueno, a chaqueta. A chaqueta en 20 minutos? Claro, o pantalón igual. Pero cada cousa aparte. Entón ven os cortos, mira. A configuración de alto de hombro, aquí. Aí. Así, a profundidade así. Isto é todo matemática, todo geometría. Todo ve la espalda. Aí está a escuadra. E está cortando a espalda, que aí está. Pois põe a escuadra aí e vai. A escuadra xa che vai facendo todo.
É genial, este método de corte. Sí, sí. E aquí xa ven É que xa está a figura. trazado xa. Saco de equitación. Para montar a cabalo. Sí. Mira, outro sistema. Mira, que xa está a chaqueta, sei que fai a duga por cafai, explica chuleiquín. Pero entonces, cando chega a Chile, xa non tiñas moito que aprender. Claro, Xa sabías. claro, foi moi fácil. Foiche moi fácil. Claro. Pouco tempo che levaría a sacar este título. Claro, eso porque saber como por as cuadras. E despois, desde que sacache o título, Despois foi cando me establecí por mi cuenta. Este é un obsequio de fotos de Cuba. Que teño fotos de Cuba. tens fotos de Cuba. Este é meu tío Vicente. E este son eu. A ver, que guapo eres. Vicente. Mira que coche tan bonito. Este é o Capitolio de La Habana. Veise parte. Sí, sí. Aí hai unhas palmeras. E este son eu cando tiña 19 anos. Mira, este é cando vim de Cuba. Esta saqueira no ano 61. O 62 xa vi. E esta é unha amiga que tiña eu ali, que traballaba comigo. A ver en que ano foi? No 57. No 57. Fai anos. Soroa. E ela está aí que sacaron os pés para coller, mollarle os pés na auga. E esta é a porta da cestería, aquí tiña antes, que agora, cando estaba agora, era mellor sitio que este. Aquí pode ser monasterio, pero non se lei casa. E esta é logo a amiga esa, miña vez. Chamábase Carmen. Que foi dela? Non sei. Non sabes nada? No. Este que é o xastre de Chantaga, o que facía era este, e aquí estaba eu. Estas nas mesmas xastrerías son eu e meu tío, E Carmen. de Carmen. Así que non sabes nada de Carmen? No, é galega, non era cubana. Conocíchela no centro galego? No, conocí tamén en unha bodega, traía produtos para vender. E depois díxome que ela traballaba de xastre. E dixen, ai, pero se traballas de xastre a mí me falta unha. Foi cando se colocou comigo na xasería. Ah, sí? E Sí? depois estuve con ela 5 anos, casi, Hasta que te viñeche? hasta que me vin. Vaya. E este son eu e a Carmiña. Facéndolle caricias. Mira, ela xa levaba pantalóns, mira que Sí, moderna. ese fixo seda, corteillo seu, fixo selva. Así que non o pasei mal de todo, non sabe? No, mal de todo non o pasache. Esta Carmiña está agarrando unha perna. Aí. É que todo tamén, nunha festa que estábamos na Tropical, era unha fábrica de cervezas. Este son Carmiña e Carmiña e tú. ela non soupo que facía. E foi que non soupo. Era meteume celos, quería meter celos. Porque eu dicíalle que eu iba a vivir para España, que quería vivir solteiro e despois que volvía. Entonces, se ve que colleu un amigo e prestouse para facerme celos. E foi con el, con o amigo, a praia de Galicia que íbamos moito. E entonces, un amigo meu que traballaba nun comercio de tejidos, pois viu e dixo a min, Enrique, está Carmen que andaba con ele na praia. Dixo, que eu? Dixo, bueno, como xo digo, todo fogueu. E bueno, estaba eu, era un domingo, fóramos a carrera de caballos, que meu tío tiña caballos de carrera. Pero estaba ali e eu non estaba a gusto. Non estabas a gusto. Estaba a gusto. Entonces,
non lle dixe nada ao meu tío, e marchei. Volví pronto, para non se enterar onde iba. Había un muro, antes da playa, había un muro que levantaba, pero había un bidón ali, e puxemos no bidón, e desde o muro, nada máis que levantei uns dos ollos, e vina, e estaba con eso, co amigo. Entón deixeina por eso. Pero dixe, tú como, a mí lle dixe nada, mas que xa me traballar, e non lle dixe nada, pero sen embargo, o tío cando me veu despedir, dixo, queda na casa, tal, chorando. Quería casarse contigo? Claro, sí, bueno, Sí? claro. Como eu dixen que eu quería vir solteiro a Navia, aí que vai a ver a familia, e depois que volvía, pois fixo todo eso, para meterme cerro para que me casara antes de vir. Porque dice Esteban, vai e xa me deixa. Tú entendes o que che quero? Sí. Non, pero non choraría, que te conmovemos. E así que a vida. Merlo branco que non voa, quere mans para tocarte, quere boca para beixarte. Merlo branco que non voa. O que quería fazer un traxe ben feito, tiña que vir aquí, da Borboeira. Tiñamos de córneas, desas tulindivias que viñan aquí tamén, e depois toda a montaña de todo, de Donís, de todos os pueblos. Por aquí da Puebla, todos eran aquí. Mais se virte merlo branco, ai, eu voando, e ti